Bueno, bos días. Empezo. Por suposto, desexamos a mellor das sortes toda a colaboración que tivemos con equipos ambientais, técnicos superiores de gestión e organización de recursos naturais, divulgadora científica, unha amplia... E o último acordo, que, como decía, explicará máis detidamente o conselleiro, se refire a un importantísimo asunto de carácter estrutural no que a Xunta está embarcada en hai tempo, que adoptar medidas para seguir reducindo a taxa de abandono escolar en Galicia. Os datos non son malos. Pechamos 2025 cunha taxa do 10,4%, que é 3 puntos por debaixo da media estatal de abandono escolar. E, se retrocedemos un pouco, ano 2009, advertimos unha notable melloría. Hai 15 puntos menos de abandono escolar en Galicia do que había no ano 2009. Pasamos do 26 a un pouquiño máis do 10%. Evidentemente, son bons datos, imos no bo camiño, pero non podemos conformarnos, ni moito menos. Por exemplo, hai cifras todavía que teñen que preocuparnos. A taxa de abandono educativo temperá sigue, por exemplo, sendo o doble entre os homes que entre as mulleres. Por tanto, a Xunta vai seguir adoptando medidas, imos poñer en marcha un programa específico para reducir o abandono escolar centrado en varóns e na poboación emigrante, entre outras medidas. Como imos facer? Crearemos equipos de orientación específica nas áreas urbanas. Estes equipos van estar integrados, formados por persoal especializado, fundamentalmente persoal orientadores e tamén profesores de formación e orientación laboral, os que se denominan no argot os profesores de FOL, que hai nos centros de formación profesional. Nestes equipos, primeiro se identificarán os posibles beneficiarios. Contactarase con eles, fundamentalmente por vía telefónica ou por outras vías, se lle proporcionará información e asesoramento específico e se fomentará a súa reincorporación ao sistema educativo cas medidas de flexibilización necesarias para que posteriormente poidan dar o salto ao mundo profesional con máis garantías. Para isto, usaremos, por unha parte, as novas tecnoloxías, ferramentas de inteligencia artificial como OPI Orienta, na cual se dá toda a información de oferta e itinerarios no ámbito da formación profesional, pero tamén estaremos en contacto e traballaremos mau a mau con organizacións como Cáritas ou colectivos ou asociacións que realizan un labor de atención a persoas desfavorecidas ou tamén a persoas inmigrantes. Bueno, a ver, yo fui a una y no me acuerdo de cómo quedó. Yo no lo podía ver que Santiago desapareció. No te tengo que contar quién me hizo la comunión. ¿Quién me dio la comunión? Comulgar. Quería abrir una casa, una tercera. Pero a esta hay que promocionar. Activista. Vamos. Activista. ¿Vale?